Ola, moi boas, benvidos unha vez máis á Casa da Xuventude do Concello de Lugo. E nestas datas nas que estamos, o Entroido, que este ano, bueno, vamos a poñer en pausa por este ano, non? Entroido, tomaremos o ano que ven con máis ganas. Son datas de doces moi típicos do Entroido, non? Aquí na provincia de Lugo temos moi bonitos entroidos, temos na zona de Chantada Entroido Ribeirao, na zona onde son eu, na Pobra do Brollón, temos o entroido de Salcedo, no que a nosa figura máis representativa sería o oso, pero non temos así ningún doce típico que se chame ao noso entroido. Entonces para eso nos temos que ir a Ourense, ao Triángulo Máxico. Vale, vamos a elaborar hoxe unha bica de laza. Que ten de particular a bica de laza? A bica de laza ten de particular que o domingo de Entroido engalánase un carro e van as señoras repartindo esta bica polas calles de Laza, polas rúas de Laza, e está boísima. E a outra particularidade que ten é que non leva xemas, vale? Entonces, para elaborala precisaremos as claras de 6 ovos e despois partes iguais, 250 gramos de nata, 250 gramos de azucre e 250 gramos de fariña, vale? E con isto elaboraremos a sinxelísima e riquísima bica de laza. Entón, para comezar, montaremos a nata. A nata, moi importante para montar, é que este moi fría, vale? Non conxelada, pero que este ben fría. Entonces vamos a vertela aquí. Isto xa o retiro. E nada, podedes montar con máquina eléctrica, ou se non, a mau, vale? Teremos que montar ata que comece a facer picos. Prácticamente montada de todo. Vemos que xa está así semi montadiña, entón vámola a reservar en frío. Moi ben, unha vez que temos a nata xa montada reservada na neveira, vamos coas claras. As claras para montar, ao contrario que a nata, que sempre agradece, o sea, necesita estar ben fría, as natas van a montar mellor se están a temperatura ambiente. En frío van a montar tamén, a nata, por exemplo, se está quente non nos vai a montar, pero vamos montar a mellor sempre claras de ovos vellos e a temperatura ambiente. Vale, entón, vamos montando, e así que vemos que colle un pouquiño de corpo, vamos ir engadindo xa o azucre. O azucre non o vamos a engadir todo, vamos a engadir 4 quintas partes, vale? Vamos a reservar sobre 50 gramos de azucre. Vemos que xa van cambiando de color, entonces podemos botar un pouquiño de azucre. Vamos a botar en 2 ou 3 veces, porque así evitamos que pese moito e que se nos vaya baixando montado. E vamos engadendo azucre, así que vai aceptando, vale? E reservamos en torno a uns 50 gramos, que despois botaremos por riba da bica. Podemos sustituir este azucre por outro edulcorante, no caso de que teñamos diabéticos na casa. Vale, entón seguiremos montando ata obter punto de neve. Moi ben, pois xa temos as claras montadiñas, vale? Importante, o forno a 180 grados, vale? Vamos poñendo o forniño a 180 grados. E agora, tamizando, vale? Se non tedes un tamiz, vos podedes axudar de un coador. Vamos ir engadindo a fariña. A fariña aquí as claras. Vale, importante agora
é non utilizar varillas, sino unha lingua, vale? E facer movimentos que envolvan, sin seguir batendo, porque entonces o que vamos a conseguir é baixar as claras. Entonces vamos facendo envolvemento e vamos integrando. Vale, cando xa o temos prácticamente integrado, engadimos logo a nata que tiñamos montada reservada na neveira. E volvemos a facer o mesmo. Envolvendo. Ben polgadiño. Iremos envolvendo ata que vexamos que xa nos quedan grumos e teñamos unha masa completamente homoxénea. Neste paso é importante non deixarse levar pola presa e ilo facendo movimentos envolventes e non batendo, vale? Porque senón despois, ao non levar ningún tipo de levadura, o que nos vai a dar o volume é o propio batido, tanto da clara como da nata. Xa teño aquí preparado un molde, eu utilizo destes de usar e tirar, pero podemos utilizar calquer molde que teñamos pola casa. Colocámoslle un papel de forno e vertemos. Isto nos vai a dar unha bica en torno para unhas 5 persoas, así. Para comer despois dun cocido. Vale. Ves que queda unha masiña moi cremosa. Perfecto. E agora xa o último toque, que sería botar así o azucre que antes reservamos, unha capiña por riba, así, suficiente. E agora forno, 180 grados, como vos dixen antes, 45 minutos. Os 45 minutos podémosla pinchar para ver si está, e xa estaría. Moi ben, pois xa pasaron os 45 minutos e ver aquí, que me queimo. Ver aquí a tedes a nosa bica de laza, vale? Un postre moi típico da zona ourensá de Laza nestes días de entroido. Non confundir ca de Tribes, que a fan cos ovos enteiros. E nada, bo proveito e moitas gracias. Bo entroido.